É moito marisco. Se nos morre todo isto, quedamos a dúas velas, xa non había moito, pero aquí hai moita cría. Esta cría para nós vale moito. Moita cantidad, o berberecho penso que xa... A ameixa esta ainda pode ser que volva, que está viva, pero o berberecho nada. O 100% eu penso que está todo morto. Desesperados e impotentes, así se sinten os mariscadores de Rianxo ver como se atoparon estes días os seus areais por mor do mal tempo e a chuvia. O exceso de auga doce, coa conseguinte baixada da salinidade, está a provocar unha masiva mortandade do marisco. Saleu moitísimo marisco a terra, houve moito mar de fondo, e xa levamos 3 días vixiando porque baixaba e enterrábase un pouquiño cando baixaba o mar, pero cando viña para arriba volvía outra vez a desenterralo. Entón, hoxe decidimos de quitar o día que tiñamos para ir a extraer marisco para a venta, para quitar o marisco que nos saleu todo a terra. Os produtores intentaban esta mañá recuperar a maior cantidade de marisco da praia posible, para así poder sementalo noutras zonas. Esperemos que se poda recuperar maioritariamente, se pode recuperar vai a ser a ameixa, porque o berberecho está bastante tocado. De todas estamos quitando todo para intentar a ver se conseguimos quitar algún, porque berberecho realmente non tiñamos moito, tiñamos moita cría, pero para vender non tiñamos, andábamos normalmente a 2 kilos, 3 kilos de berberecho, subimos agora un pouquiño máis a 5 kilos, porque nos apareceu aí un pouquiño na torre, pero berberecho en Rianxo aquí non había moita cría, pero berberecho de venta non, de tamaño de venta non, que é o que nos saleu agora a terra. E a situación non parece ter visos de mellora nos próximos días, xa que as previsións meteorolóxicas apuntan a un empeoramento da climatoloxía. Así, intentando que está o mar embravecido outra vez e non nos deixa facer o traballo ben, pero bueno, aí vamos. Porque o temporal sigue toda a semana. Sí, a ver se podemos salvar algo. A situación supón un novo varapau para un sector que xa non estaba pasando polo seu mellor momento. Unha perda grande, porque non sei, pero botémoslle, eu que sei, de momento estamos con 2 contenedores que levan 500 kilos cada contenedor, o sea que non sei o que vamos a quitar daqui, porque ainda non estamos nin a mitad de marea. Vimos dun ano moi malo polo tema do Covid, e este ano ten o mesmo rumbo, máis ou menos, e ainda por encima esta merma de produción que vamos a ter este ano vai se notar moitísimo na renta dos mariñeiros. Pero, bueno, son situacións que todos os invernos estamos expostos a elas e hai que intentar capeala como mellor se poida.